A nosa viaxe comeza en Goián. Embarcamos en Goián. San Cristóbal de Goián é unha parroquia pertencente ao municipio pontevedrés de Tomiño. O embarcadoiro está situado ao espés do Espazo Fortaleza, ao carón da praia fluvial. Fortaleza de San Lourenzo de Goián. A Fortaleza de San Lourenzo de Goián foi construída tras a invasión lusa durante a Guerra da Restauración 1640-1668, por orde de Mariana de Francia, coa misión de controlar un embarcadoiro próximo e ter vixiada a praza de Vilanova de Cerveira, municipio portugués situado na outra beira do Miño. O mosteiro mantén a súa forma de estrela orixinal e foi construído en granito durante o século XVII. A planta da Fortaleza de Goián é rectangular con 4 baluartes nas esquinas. Estes posuían 3 garitas cada un. Dentro das murallas, hoxe xa non queda casi nada das antigas dependencias. No seu día, o fortín contaba cunha capela, a casa do capelán, a casa dos oficiais, almacéns e cuadras, ademais dunha cantina e unha panadaría. Rodea o castelo un gran foso de entre 10 e 20 metros de ancho. A porta principal accédese por unha velaponte de 6 arcos que cruza o foso. Aos lados da porta de entrada vense 2 escudos que corresponden aos apelidos de Girón, esquerda, e ao de Castillo, dereita. Entre estes, e xusto encima da porta, atópase unha inscrición que indica quen a construíu, cando e quen colaborou na mesma. No ano 2012, o Concello de Tomiño tomou a iniciativa de revitalizar a contorna que ocupa o antigo Castelo de Goián, a Fortaleza e a praia fluvial a beiras do río Miño. Desde entón, cada verán, o Espazo Fortaleza ofrece aos visitantes e usuarios habituais un enclave no que poder gozar en familia ou con amigos con opcións tanto culturais como de lecer. Este espazo, entre outras, conta con un parque infantil e bar. Ademais, a praia fluvial de Goián conta en época estival con persoal de socorrismo. Tomiño. É un dos concellos que conforman a contorna das Rías Baixas. Está formado por 2 núcleos urbanos principais, o de Tomiño, onde atopamos a Casa do Concello nunha das súas principais prazas, a Praza do Seixo, onde todos os mércores celébrase un mercado. Nela atopamos tamén a Praza de Abastos, a cal foi reformada para crear un espazo cómodo e accesible tanto para os comerciantes como para os clientes. O segundo núcleo urbano importante do municipio é Goián. No ano 2004, neste punto, inaugurouse a Ponte da Amizade, unha ponte internacional que uniu esta vila coa localidade de Vilanova de Cerveira, en Portugal, estreitando así moito máis as relacións de ambas marxes do río Miño. No centro atopamos a remodelada Praza Pintor Antonio Fernández. Ademais destes 2 núcleos urbanos, o concello está formado por un total de 15 parroquias. Patrimonio cultural, natural e inmaterial. Ao longo de Tomiño podemos atopar diferentes casas indianas que fan referencia a ese pasado ligado á emigración galega, así como pazos que nos remiten ao pasado nobiliario da zona. Moitos deles son de orixe medieval e barroca e algúns foron restaurados como hospedaxes ou centros culturais. En canto á arquitectura relixiosa, atopamos a Igrexa de Santa María de Tomiño, un dos principais monumentos relixiosos do municipio, de estilo románico, con elementos de gran beleza como o retablo maior e o altar. Foi construída no século XII. A Igrexa de San Vicente de Goián, outro exemplo de arquitectura relixiosa, cunha esbelta torre campanario e un entorno moi pintoresco. E a capela da Nosa Señora das Neves, situada nunha paraxe natural e un lugar de devoción para os veciños e unha parada de interese cultural. O Castro de Estás é un asentamento fortificado celta que data do século III a.C. Aquí pódense observar os restos das antiguas murallas, casas e defensas. Está situado nun outeiro e ofrece unha das mellores vistas da contorna. Outros lugares que destacan polo seu valor ecolóxico, paisaxístico e natural son a Serra do Argallo, o Complexo Natural da Groba e o Brañal de Pinzás.
O Monte Tetón é unha das elevacións máis emblemáticas do concello de Tomiño, situado a uns 450 metros de altitude. Dende o seu cume ofrécese unha espectacular panorámica do Val do Miño, da costa atlántica galega e mesmo da veciña Portugal. Atopamos unha ruta arqueolóxica cun observatorio astronómico prehistórico no alto, un dos máis antigos de Galicia, con gravados rupestres que datan da Idade de Bronce. En Tomiño atopamos as Treboadas, unha das manifestacións culturais, musicais e etnográficas máis características do concello. Trátase dunha agrupación instrumental caracterizada por un instrumento, o bombo de mallada. No mes de maio celébrase a Feira de Cultivos de Goián, que ten como obxectivo poñer en valor os cultivos tradicionais da zona, ademais de promover a agricultura sostible e a gastronomía local. As festas patronais de Tomiño son as festas do Alivio, celébranse no mes de setembro. O goianés, variante dialectal da lingua galega que só se desenvolveu neste territorio e que agocha un gran misterio. Hai quen afirma que se orixinou cunha mestura entre os migrantes ao Brasil retornados e os goianeses que migraban a Castela para dedicarse á albanelaría, e outros manifestan que se debe á colonización destas terras por axentes procedentes de Asturias ou León ao longo do primeiro século da Reconquista. Debemos facer unha especial mención á labor da mestra goianesa Tinita Ozores, que faleceu no ano 2021. Esta muller realizou a traducción do libro 5 horas con Mario de Miguel Delibes ao goianés. Vilanova de Cerveira. Esta localidade é a que podemos ver en fronte de nós, da outra beira do Miño, situada na rexión do Alto Miño, norte de Portugal, rodeada por un entorno natural espectacular cunha rica tradición histórica e cultural que atrae tanto a turistas portugueses como galegos. Patrimonio cultural, natural e inmaterial. O centro de Vilanova de Cerveira ten un carácter pintoresco e tradicional, con rúas pavimentadas en lastras, casas de fachadas de pedra e prazas que dan testemuña dunha arquitectura típica do noroeste de Portugal. Durante o proceso de Reconquista e despois das invasións árabes, Vilanova de Cerveira adquiriu unha expresión territorial como Terras de Cervaria. O río Miño asume definitivamente o papel fronteirizo mediante a construción de puntos fortificados. Hai 3 puntos de referencia: Castelo de Cerveira, Forte de Lobelle e Fortín da Atalaya. Un dos eventos culturais máis importantes que se celebra en Vilanova de Cerveira é a Bienal de Arte de Cerveira, un evento internacional que reúne a artistas de todo o mundo. A Bienal promove a arte contemporánea e ten un forte enfoque na arte pública. Ao longo dos anos, a cidade convertiuse nun punto de referencia no mundo das artes visuais coa participación de artistas de diferentes disciplinas. O Parque de Lacer é un espazo multifuncional que combina natureza, lecer e deporte nun ambiente tranquilo e natural, á beira do río Miño. Ofrece unha ampla variedade de actividades ao aire libre, desde deportes até paseos fluviais e conta cunhas instalacións que permiten desfrutar dun día en familia ou con amigas e amigos. O Acuamuseo do Río Miño, situado no Parque de Lacer, ten como obxectivo principal a promoción e divulgación do patrimonio natural e etnográfico asociado á pesca tradicional na conca hidrográfica do río Miño. A ecopista do río Miño forma parte dun proxecto de infraestrutura verde que conecta a zona transfronteiriza de Galicia e Portugal no eixo do río Miño. A ruta ofrece a posibilidade de percorrer un itinerario seguro e accesible á beira do río, desfrutando dunha paisaxe espectacular. Está deseñada para ser accesible, sendo un camiño sen barreiras para persoas de todas as idades e capacidades. A ecopista é plana e sen grandes desniveis, o que fai ideal para paseos a pé, en bicicleta ou incluso para facer rutas de running. A pesca de sábel é unha das actividades pesqueiras máis tradicionais na zona do río Miño, especialmente na ribeira do Miño, que abarca Vilanova de Cerveira. O sábel, coñecido cientificamente como alosa alosa, é un peixe migratorio que, durante os meses de primavera, sobe os ríos dende o mar para desovar.
e é nesta época cando se realiza a pesca do sábel, unha actividade con moita tradición na rexión. Ruta Tomiño-A Guarda. A nosa ruta transcorre polo río Miño, o máis importante e caudaloso de Galicia, sobre todo neste tramo final, onde ademais forma un estuario de gran valor. Actúa como fronteira natural con Portugal. O percorrido polo río Miño vai nos permitir apreciar a súa biodiversidade. Neste tramo do río aparecen as coñecidas como morraceiras, unha clase de illas formadas por acumulación de sedimentos provocados por alteracións naturais do curso do río ou pola influencia humana. Unha das primeiras que nos atopamos é a Illa Boega. Ao seu carón está a Illa dos Amores, ambas pertencen a Vilanova de Cerveira. Continuamos o noso percorrido e chegamos ao concello do Rosal. O Rosal. Este concello está bañado tanto polas augas do Miño como polas do Océano Atlántico. Conta ademais cun especial microclima caracterizado por temperaturas medias, escasas xeadas e abundantes precipitacións que favorecen os cultivos, así como a elaboración de un viño de excepcional calidade. No tramo do río que pasa por este concello, imos atopar na zona de San Miguel de Tabagón diferentes illas morraceiras, como son a Morraceira das Barandas e a do Grilo, así como a Illa Canosa, que é a máis grande, con unha lonxitude de 1168 metros, chegando desde Pías ata a parroquia de Salcidos no concello da Guarda. Patrimonio natural, cultural e inmaterial. Muíños do Folón e do Picón e Muíño das Aceñas. Os primeiros forman un conxunto de 67 muíños que fan un percorrido de 3 kilómetros. Este grupo de muíños constitúe unha das rutas etnográficas máis representativas da comarca e permite coñecer como se usaban as correntes de auga para moer o trigo e outros cereais. Nos últimos anos, tanto os muíños do Picón como os do Folón convertéronse en centros de interpretación onde se poden realizar visitas guiadas que explican o funcionamento dos muíños e a súa historia. O río Tamuxe ofrece diferentes zonas de baño que, ademais do seu valor paisaxístico e como zona de recreo, a contorna tamén alberga mostras de patrimonio etnográfico como diversos muíños, como é o caso do Muíño das Aceñas. A pouca distancia das Aceñas e unidas por un paseo encontramos a Ponte de Tamuxe, unha ponte de 51 metros de lonxitude formada por 3 arcos. A súa orixe é romana. Nun tramo de Santiago pola costa atopámonos coa esplanada do Horizonte, en Portecelo. Este espazo, galardoado con prestixiosos premios tanto a nivel galego, nacional e internacional, ofrécenos unhas fermosas vistas á inmensidade do Océano Atlántico, sendo ademais un lugar idílico para observar e fotografar o solpor. Viño do Rosal. Pertence á denominación de orixe Rías Baixas. No Rosal, como en outras subzonas desta denominación de orixe, realízanse diferentes tipos de viños Rías Baixas, pero é a única subzona na que está permitida a elaboración de Rías Baixas o Rosal. As bodegas do municipio realizan degustacións e rutas vitivinícolas, sendo estas rutas unha das principais atraccións turísticas. Aquí os visitantes poden explorar as bodegas locais, aprender sobre a produción do viño e desfrutar de catas. Feira do Viño. No mes de xullo, durante toda unha fin de semana, celébrase esta feira, onde se poden probar os diferentes viños producidos na zona, así como desfrutar da gastronomía, concertos, etc. A Guarda. Esta localidade é coñecida pola súa tradición pesqueira, os seus atractivos naturais, o seu patrimonio histórico e as fermosas praias que bañan as súas costas atlánticas e fluviais. Patrimonio natural, cultural e inmaterial. O Monte de Santa Trega é sin dúbida un dos principais atractivos turísticos da Guarda. Este monte é un excelente miradoiro natural. Dúas elevacións distínguense na cima do monte. O Pico do Facho, de 328 metros, ofrece unha ampla panorámica sobre o Val do Rosal, o centro urbano e o porto pesqueiro. E o Pico de San Francisco, que é o punto máis elevado do monte
con 341 metros e ofrece unhas inmellorables vistas do río Miño, o Océano Atlántico e do veciño Portugal. No cume do monte atopamos a citanía de Santa Trega, considerada como un dos exemplos de cultura castrexas romanas máis importantes do noroeste peninsular. O Castelo de Santa Cruz é outra das grandes xoias históricas da Guarda. Esta fortaleza de orixe medieval foi construída no século XVI como parte das defensas costeiras do Reino de Galicia. Durante séculos desempeñou un papel estratéxico na defensa da costa contra posibles ataques, especialmente dos piratas. Aínda que a fortaleza foi remodelada ao longo do tempo, conserva o seu carácter militar. No Porto da Guarda encontramos as típicas casas mariñeiras estreitas con varios pisos e de diferentes cores, o que conforman unha das estampas máis fermosas e lle dan a este porto unha das imaxes máis coñecidas do concello. Ademais, o porto é un dos centros neurálxicos da vida económica do municipio. Os barcos de pesca saen cada día a faenar para traer os mellores mariscos e peixes da costa atlántica. Incluso a súa chegada podemos asistir á venda destes produtos na lonxa. As casas indianas son unhas vivendas construídas polas persoas guardesas emigradas sobre todo a Puerto Rico, República Dominicana e Brasil a mediados do século XIX e comezos do século XX. A Guarda consta cunha gran variedade de praias, tanto fluviais como marítimas. A PR-160, tamén coñecida como a Ruta da Desembocadura do Miño, é un camiño de sendeirismo que percorre a zona da desembocadura e o esteiro do Miño. Esta ruta, que ten unha duración de unhas 4 ou 5 horas e percorre aproximadamente 15 kilómetros, ofrece vistas espectaculares do río e a súa contorna natural. O camiño pasa por varias praias e áreas protexidas, permitindo aos excursionistas descubrir a flora e fauna local, ademais de gozar de vistas á costa atlántica. As salinas romanas de A Guarda son un vestixio importante da historia industrial e arqueolóxica da vila. Estas salinas, situadas nas proximidades do río Miño, foron utilizadas polos romanos para a extracción de sal. Neste espazo tamén se poden observar restos de tanques e instalacións romanas, que fan da zona un sitio excelente para aqueles interesados na historia antiga de Galiza. A Guarda celebra varias festas de gran tradición. As máis importantes e declaradas de interese turístico son as festas do monte, que se celebran durante unha semana a principios do mes de agosto. Outras celebracións destacadas son a festa da lagosta e da cociña mariñeira e a festa do peixe espada. Destaca a rosca de xema da Guarda, un doce que só se elabora no concello e que foi creado por un pasteleiro local nos anos 50. Estuario do río Miño en A Guarda. A desembocadura do río Miño forma un estuario que está considerado como un dos humidais máis importantes da Península Ibérica, coa confluencia de dous ecosistemas, o fluvial e o marítimo. Ao longo da travesía pódense descubrir os diferentes areais que se xeran no tramo final do río. A riqueza medioambiental do estuario do Miño provocou a necesidade de declaralo Zona de Protección Rede Natura, a que pertence e pola que foi nomeado Lugar de Importancia Comunitaria, así como as denominacións Zona de Especial Protección para as Aves e Zona de Especial Protección dos Valores Naturais. O estuario do río Miño é o principal espazo natural da comarca, situado en territorios entre a Guarda e o Rosal. Destaca pola súa incrible biodiversidade biolóxica tanto vexetal e animal, na que conflúen especies autóctonas tanto marítimas como fluviais ao situarse nunha desembocadura. Camiña. Situada en fronte de Camposancos, A Guarda. Camiña conta con diversas praias atlánticas de gran beleza que destacan pola súa tranquilidade e ambiente natural, como son Praia de Moledo ou Vilapraia de Áncora. Patrimonio natural, cultural e inmaterial. A igrexa de Nosa Señora da Asunción é un fermoso templo relixioso situado no centro histórico de Camiña. Con orixes no século XV, esta igrexa de estilo gótico e renacentista alberga un importante patrimonio artístico e relixioso. A Anta da Barrosa é un dolmen megalítico situado nos arredores de Camiña.
Esta sepultura funeraria data de hai miles de anos e foi construída utilizando grandes pedras de granito. O mosteiro de São João da Arga é un antigo convento beneditino fundado no século XII. Este mosteiro, que se atopa nun entorno rural apartado, é un exemplo perfecto da arquitectura relixiosa medieval e da historia monástica da rexión. A Torre do Reloxo é un dos símbolos máis coñecidos de Camiña. Situado no centro histórico da vila, esta torre data do século XVI e foi construída como parte das fortificacións militares da cidade. Actualmente, a torre serve como punto de referencia no casco antigo de Camiña e é un exemplo representativo da arquitectura militar da época. O Monte Calvario é un pequeno outeiro situado ao norte de Camiña, onde se atopa un dos principais lugares de devoción relixiosa. A vía sacra, que se estende ao longo do monte, está composta por estatuas e estacións que representan os momentos da Paixón de Cristo. Ao final da ruta atópase a Capela de Calvario, que ofrece unhas vistas impresionantes do municipio e do río Miño. O Forte da Lagarteira é un antigo forte militar que se atopa na beira do río Miño, defendendo a zona fronteiriza entre Portugal e Galicia. Este forte foi construído no século XVII, baixo mando do rei Dom Pedro II, para protexer a vila de Camiña e a súa costa das posibles incursións. O forte ten un enorme valor histórico e militar e actualmente é un lugar interesante para as visitantes interesadas na historia militar de Portugal. A praia fluvial das Aceñas de Vilar de Mouros é unha praia situada no río Coura, un afluente do Miño, e está localizada na aldea de Vilar de Mouros, que pertence ao municipio de Camiña. Esta praia fluvial é moi popular entre os habitantes locais e turistas que desexan escapar da costa atlántica para gozar dunha experiencia de baño máis tranquila rodeada de natureza. Biodiversidade. Observatorios ornitolóxicos. No concello do Rosal, situado en San Miguel de Tabagón, podemos atopar un observatorio de aves totalmente accesible para persoas con mobilidade reducida. No concello da Guarda atopamos outros dous observatorios, o Observatorio de Salcidos e o Observatorio do Forno do Duque. Pódense divisar diferentes especies de aves como poden ser pegas, corvos, corvos mariñeiros, carrizos, chorlitos, garzas reais, etc. Para máis información, pódese consultar a Asociación Naturista do Baixo Miño, ANABAN, organización ambientalista ecolóxico-naturalista de carácter non lucrativo, que desenvolve a súa actividade na comarca galego-portuguesa do Baixo Miño. Fauna fluvial. No Miño habitan diferentes especies como troitas, reos, anguías, bogas, sollas, carpas, lontras, ratas augadeiras, esquíos, insectos como zapateiros, barbantesas, xoaniñas, vagalumes, diferentes tipos de moscas e mosquitos, entre outros. Flora fluvial. Entre as que destacan amieiros, salgueiros, bidueiros, freixos, carballos, piñeiros, castiñeiros, codesos, canas, estalotes, fentos, ortigas, etc. A lamprea. A lamprea é unha especie cuyo ciclo vital resúmese en: nace no río, volve ao mar para alcanzar a súa madurez e volve ao río para a súa reproducción. É un dos vertebrados máis primitivos e menos evolucionados do mundo animal, cunha antigüedade estimada de 400 millóns de anos. No río Miño migra xeralmente entre decembro e xuño. O seu corpo de forma cilíndrica carece de escamas. Ten a boca en forma de ventosa, a cal lle axuda para alimentarse do sangue doutros peixes. A pesca no tramo final do Miño realízase desde xaneiro ata mediados de abril. Esta especie é moi apreciada a nivel gastronómico, podendo preparala de diferentes formas: seca, rechea, en empanada, aínda que o modo máis coñecido é a bordalesa, cociñada no seu propio sangue.
Ruta Tomiño-Tui. Saímos cara a Tui. Unha das primeiras cousas que imos facer será o noso paso por debaixo da Ponte da Amizade, da que xa falamos anteriormente. Xusto despois da ponte, na beira portuguesa, vemos a Lenta, un pequeno areal no que atopamos unha praia fluvial con zonas de aparcamento, así como merendeiros, observatorios de aves e unha cafetería. Seguido encontramos a Illa Morraceira, na beira portuguesa, e do outro lado a Illa da Vaqueriza, situada fronte á parroquia de Figueiró. É unha illa pequena de aproximadamente 1 km de longo por 100 metros de ancho, cunha superficie de 10,19 hectáreas. A súa principal actividade histórica foi o pastoreo, de aí o seu nome. Actualmente forma parte da CEC Baixo Miño e é un espacio protexido de gran valor ecolóxico. Tui. O concello de Tui encóntrase entre o Monte Aloia e o Monte Faro. Esta localidade fronteiriza é un eixo de unión entre Galicia e Portugal. Tamén é a porta de entrada do camiño portugués a Galicia. A distancia ata Santiago é de 115,4 km. Patrimonio natural, cultural e inmaterial. En Tui podemos atopar o seu conxunto histórico, declarado Ben de Interese Cultural no ano 1967, con construcións que datan dos séculos XV e XVI. É o segundo en extensión despois do de Santiago, conservando a súa estrutura medieval de rúas, túneles. Entre elas destacan a Catedral de Santa María, iniciada a súa construción no ano 1120, de estilo románico gótico sobre as ruínas dun templo anterior. Destaca a fachada principal, primeira deste estilo realizada na Península Ibérica, así como o seu claustro gótico, da segunda metade do século XIII. É o maior claustro medieval conservado en Galiza. A igrexa de San Telmo, que é un exemplar único do barroco portugués en Galicia, e a igrexa de San Bartolomeu de Rebordáns, que data do século XI. Destaca tamén, dentro do conxunto histórico, o teatro principal, por ser onde se celebraron os primeiros xogos florais de Galicia íntegramente en galego en 1891. Tui atesoura un importante patrimonio vinculado á presenza na cidade da comunidade xudía, como testemuñan os sanbenitos, únicos en Europa, a menorá do claustro catedralicio, a casa de Salomón, etc. Tui forma parte da Red de Juderías de España. No Miño, ao seu paso por Tui, pódese observar como desembocan diferentes ríos e regatos: Río Caselas, Río Rial, Regueira do Fonte Febreiro, Río Louro, Río Tripes, Regato de San Martiño, etc. Ademais de representar unha vía natural de comunicación internacional, actuou históricamente como unha fonte permeable que potenciaba todo tipo de contactos transnacionais que favoreceron o desenvolvemento económico e social de ambos países, sendo a ponte internacional o nexo de unión entre Tui e Valença do Miño. Esta estrutura facilitou a actividade comercial internacional dende a súa inauguración no ano 1885. Pódese desfrutar en Tui tamén á beira do río, do paseo fluvial e do Centro de Interpretación da Natureza no Monte Aloia. Este monte foi o primeiro Parque Natural de Galicia, declarado en 1978. Un dos seus principais atractivos son as vistas panorámicas dos vales dos ríos Miño e Louro. O punto máis elevado está no alto de San Xiao, 631 metros, o lugar máis visitado deste enclave. Dispón dunha extensa rede de camiños, 6 miradoiros e multitude de merendeiros para gozar da natureza ao carón da raia húmida, coa veciña Portugal. Cada 16 de xullo celébrase en Tui a festividade da Virxe do Carme, nuns actos organizados pola Comandancia Naval do Miño. O programa festivo inclúe celebración da misa solemne na catedral, con posterior procesión dende a Praza de San Fernando ata a propia comandancia, onde a imaxe da Virxe do Carmen embarca a bordo do patrulleiro Cabo Fradera. Iníciase así a procesión fluvial
na que tamén participa o patrulleiro portugués Río Miño, así como embarcacións de pesca, deportivas e recreativas. Ao cruzar por baixo da ponte internacional, miles de pétalos voan por riba da imaxe do Carmen. As festas patronais de Tui son as festas de San Telmo, nas que se pode desfrutar de un amplo programa de diferentes actividades deportivas, culturais e musicais. En Tui existe unha alongada tradición de gastronomía, baseada nos produtos do río Miño. Entre eles destacan o meixón, angulas, cunha festa gastronómica propia. Tamén son recoñecidos os doces elaborados polas monxas clarisas ou encerradas, os peixiños de améndoa de posible tradición sefardí. Valença, cidade situada nunha posición envexada, xa que desde ela temos vistas ao Miño e ao municipio de Tui, que está xusto en fronte. Patrimonio natural, cultural e inmaterial. Nesta cidade encontramos a súa maravillosa fortaleza, unha das principais fortificacións militares de Europa, cuns 5 km de muralla. Trátase dunha fortaleza bastionada que data dos séculos XVII e XVIII. O complexo foi restaurado e hoxe é un dos maiores puntos de atracción turística da cidade. Dentro da fortaleza atopamos unha serie de pequenos comercios, restaurantes e cafeterías, o que lle dá un aire moi pintoresco e dinámico. Entre outras construcións atópase a igrexa de Santa María dos Anxos, 1276, a capela de Bon Jesús ou a igrexa de Santo Esteban, 1283. Moi preto desta igrexa levántase un marco miliario do século I despois de Cristo, que formaba parte da calzada entre Braga e Astorga. Unha curiosa tradición que se celebra todos os anos é o lanzo da cruz, entre as parroquias de Sobrada, en Tomiño, e a freguesía de Cristelo Cobo, en Valença. Celebrada en honra a Santa Cruz e a Virxe María. Esta festividade combina ritos relixiosos con festas populares. O acto de lanzar cruces ao aire ou ao río simboliza purificación, renovación e protección divina, e a súa celebración envolve música, bailes, procesións e convivios entre veciñas e veciños. Unha festa chea de simbolismo e cor que reflicte a riqueza cultural e relixiosa da zona. Camiño de Santiago. As vías para percorrer o Camiño de Santiago en as Rías Baixas son espléndidas e variadas, e todas elas atesouran un encanto especial. Ata 6 roteiros cruzan este destino polo interior e a costa e ofrecen experiencias inesquecibles. Natureza, patrimonio, cultura e gastronomía danse a man nestes velos itinerarios. 2 deles proceden do país veciño, o Camiño portugués e o da costa. Este bifúrcase ao seu paso pola cidade do Porto. A partir de aí, hai un roteiro que vai polo interior e outro que vai pola beira da costa luso-galega. O Camiño portugués pasa por Tui, presidida pola impoñente catedral, trasladarános ao medievo. Esta ruta tomou relevancia a partir do século XII, tras a independencia de Portugal. O seu trazado herda camiños antiguos, como a vía 19 do século I despois de Cristo, que unía Braga con Astorga e que foi unha das calzadas romanas máis importantes da Galaecia. O Camiño da Costa pasa por a Guarda. Podemos percorrer os muros circulares do castro de Santa Trega e gozar das vistas ao Océano Atlántico e ao estuario do río Miño. O total de quilómetros que hai dende a Guarda é de 150, suficientes para facerse coa Compostela. As persoas peregrinas atopan ao seu paso, segundo o roteiro que elixan, cantís, praias, fervenzas, fragas, pazos, cidades históricas, vilas termais ou mariñeiras. As formidables paisaxes do Baixo Miño sucédense e deixan unha pegada indeleble nas e nos camiñantes. Sen atrancos. O grupo da Asociación Vontade goza de paseos os venres e a través da súa experiencia como paseantes
Queren compartir rutas accesibles, tendo en conta as dificultades que atopan no camiño. Non son técnicos en accesibilidade, senón persoas con realidades diversas que falan dende a súa propia vivencia. Publican rutas accesibles no blog Sen Atrancos e en Wikilog, explicando as características de cada ruta, as distancias, se hai zonas de descanso ou aseos adaptados e a súa experiencia persoal. Podedes atopar as rutas publicadas ata o de agora na páxina web da Asociación Vontade e na de Wikilog. E tamén podes seguirnos nas nosas redes sociais para non perderte ningunha das novidades. Sobre Vontade. Vontade, somos unha organización sen ánimo de lucro que nace ante as necesidades de servizos especializados das persoas con discapacidade. Defendemos os dereitos deste colectivo e procuramos os recursos necesarios para que fomenten a súa autonomía e autorrealización, conseguindo así inclusión plena. Dende o noso centro, situado en Tomiño, ofrecemos información, asesoramento e atención dende diferentes áreas: traballo social, psicoloxía, educación social, fisioterapia, logopedia, terapia ocupacional, así como actividades de ocio e lecer.